Pois pediremos ao Ministerio, xa firmamos, como ben dicía a conselleira, esa carta para pedir unha conferencia sectorial específica sobre o tema e cos dous ministerios implicados no asunto, pediremoslle coordinación. Falamos aquí, por exemplo, pois das valoracións do porcino, non? Que é imprescindible facer unha revisión de precios no caso, igual que o pedimos coa dermatose nodular, pois que todas as comunidades teñan unha mesma valoración para cada cabeza de ganado, non? E pediremos, pois eso, homoxeneidade nas medidas, coordinación das medidas e esa línea directa que xa vimos tendo cos técnicos de medio rural nese comité RASBE que precisamente teñen agora unha reunión para informalos das últimas noticias. Pediremos esa coordinación que é esencial e ao sector, que nos reunimos con eles, pois lle pedimos extremar esas medidas de bioseguridade que xa teñen moi presentes todas as granxas dende fai moitos anos, con uns protocolos moi estrictos, e conxuntamente pois con Medio Ambiente, como dicía, pediremos esa reunión, e hoxe pola tarde eu trasladareille ao ministro pois esa unanimidade de postura no control da fauna salvaxe, que é esencial en extremar as precaucións no tema da regionalización, que é importantísimo, e de non crear alarmas innecesarias. Estamos abertos a todo tipo de consideracións. Temos que seguir contando coas sociedades de caza, temos que seguir contando cos gandeiros, incrementarase efectivamente a vixiancia, procuraremos incrementar pois as batidas, e para iso temos que contar con eles pois nas zonas onde hai unha maior proliferación tanto de xabaríns como tamén do que son explotacións en sí, e algo fundamental, que isto non se pode tomar a lixeira, e polo tanto o mesmo que temos competencias distintas, pero hai que compartir algo fundamental como é a seguridade nos distintos campos, dúas consellerías, hai dous ministerios que se teñen que sentar e, polo tanto, hai que tomar as medidas necesarias, independentemente que haxa un ministerio onde prime máis a parte ideolóxica e, polo tanto, se chega a decir incluso que non están de acordo coa.